Que tal? Moi boa noite, un saúdo xa dende este luns. Arrancamos semana e 13 de xullo, semana xa de festas. Se estes días tiñamos diferentes aperitivos, agora estamos xa de cheo no programa e a partir do venres de cheo xa coa oficialidade dunhas festas, co pregón, cos actos relixiosos e coas verbenas. De momento, o máis iminente, hoxe, falar da marcaxe das parcelas na Fraga, porque arrancaba o venres e, como sempre, con moita xente que o que quería era coller o mellor sitio. Como cada ano, na tarde do pasado venres tocaba cumprir con toda unha tradición destas datas, a marcaxe de parcelas para a Romaría do 25 de xullo. Cita obrigada contra das 8 do serán no Parque da Fraga, aínda que os máis selectos xa se chegaron ata esta paraxe horas antes, gardando ben do lugar escollido para construir a súa cabana ou ubicar o seu toldo. Moitas pandillas de amigos ou familias se foron turnando ao longo do día para que ninguén lles roubase o seu terreo. Outros optaron por colocar algunha estaca. Tamén houve quen deixou un sinal en forma de corda ou cinta, pero finalmente todos coincidiron ás 8 do serán no intre no que se daba o pistoletazo de saída para a marcaxe das distintas parcelas que os días 24 e 25 acolleran boa comida, diversión e, por suposto, a boa compañía e a convivencia de grupos de amigos e familias enteiras. Iso sí, os que o venres non puidesen acudir a esta xa tradición da primeira xornada oficial do Carme, aínda nestes días poden pasarse pola Fraga na busca dun lugar deserto, por se alguén se despistou e non cumpriu con este requisito. Polo demais, e como xa é habitual, é preciso cumprir coa Lei 3/2007 do 9 de abril de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, e que regula o uso do lume nas zonas forestais, quedando prohibido realizar fogueiras ou usar equipamentos de queima de combustión. A semana non se poderán ocupar as vías de evacuación e cada grupo de romeiros terá que recoller o lixo xerado e retirar os materiais e obxetos empregados para a construción das cabanas ou merendas. Por suposto, non se poderán cravar puntas nas árbores ou empregar calquera elemento que poida danalas, requisitos todos eles que serán moi controlados durante os días álxidos da celebración da Fraga polas forzas de seguridade municipal. Dicíamos que estamos xa en festa, estamos en actividades. De feito, a música arrancaba xa esta fin de semana con diferentes citas, pero que esta fin de semana tivemos xa citas e toda a semana temos as noites do Carme, ademais de non esquezades polas tardes o Parque Activo no Campo da Feira. A nosa vila conta cun son propio cando chega o mes de xullo, porque a nosa música e dos nosos intérpretes e agrupacións é sempre unha das grandes protagonistas destas datas. A culpa teñen as Noites do Carme, un programa cultural impulsado o Concello para poñer no lugar que merecen todas esas bandas e grupos locais que cultivan xéneros que van dende o folclore galego, a música clásica ou incluso a danza moderna. Unha iniciativa que nació hai xa uns anos e que ten a música de raíz como vehículo perfecto para conectar a tradición, o ocio e a veciñanza. O gran pistoletazo de saída destas noites musicais chegaba o sábado da manda edición número 29 do certame de bandas Vila das Pontes. Unha convocatoria encabezada pola Banda Cultural e Recreativa que compartiu o escenario coa banda da Escola de Música Charamela de Pontedeume e a agrupación musical Lira de San Miguel de Oia. As tres formacións apostaron por un repertorio no que os pasodobles se foron mesturando con temas galegos e ata cos sons máis modernos, nun concerto que volvía a registrar unha gran afluencia de público, aínda que foi necesario trasladalo ao Alobi por mor da chuvia.
Xa un todo relevo chegaba da man da maxia e virtuosismo da Asociación Cultural Xacarandaina. A formación coruñesa aterrou na lobby cun espectáculo de danza e música tradicional que foi quen de enfeitizar o público presente. Cun despregue escénico impecable e teigado de ritmo e autenticidade, Xacarandaina demostrou por que é un referente absoluto da conservación e protección do folclore galego, transformando a noite pontesa nunha auténtica exaltación da identidade e do patrimonio vivo de Galicia. As noites do Carme retomámase hai uns minutos da man do concerto da Escola Municipal de Pandeiretas e que está a piques de rematar. Iso sí, aínda quedan moitas citas das que desfrutar gracias a este programa. E que mañá ás 8:30, no escenario da Praza de América, se o tempo acompaña, teremos a terceira edición do Festival de Música de Ultramar da man da Rondalla Vila das Pontes. Un concerto que se vai encargar de dirixir o mestre Xurxo Iglesias e no que haberá todo tipo de sorpresas que deixarán abraiado o público que se achegue ata a Praza de América. Tal e como acontecía estes días, no caso de que as prediccións meteorolóxicas non acompañen, o festival trasladarase ao Auditorio Municipal a Lobby. Dende hoxe mesmo xa non podemos pasear pola sella de Calvo Sotelo. Será toda esta semana parte da que ven. De calquera xeito, como así se comunicou, dende a empresa que fai as demolicións vencelladas á central térmica, se antes remataran os traballos, antes se abriría. De momento, hoxe xa non se puido circular por ela. Dende hoxe está pechada temporalmente a senda de Calvo Sotelo. O cerre o acceso está previsto ata o día 24, aínda que se pudese proceder á reapertura de nantes comunicaríase á cidadanía. Este peche dun treito completo prodúcese por motivos de seguridade, xa que os traballos de demolición que vai desenvolver nesta semana a empresa Lezama nas proximidades da sella aconsellan esta suspensión do paso nos días sinalados. En concreto, vais a cometer a demolición de varios silos e un absorbedor que dá moi preto deste camiño moi concorrido por paseantes. Tamén debemos apuntar que, dado que os traballos se efectúan en días laborables, o sábado 18 e domingo 19, a sella vai permanecer aberta. Pódese consultar a zona pechada nas redes oficiais do Concello. Este paseo, que combina natureza e historia industrial, está moi concorrido, en parte grazas á súa accesibilidade e cercanía co casco urbano, pero tamén pola nula dificultade para poder camiñar apaciblemente. Unha nova presentación dun novo caderno de Monte Casado, pero non foi un caderno calquera. Esta nova edición celebraba, conmemoraba e testemullaba os 40 anos de Museo Etnográfico en As Pontes. O Museo Etnográfico de Monte Casado viviu o venres unha xornada de gran emoción e posta en valor da súa propia traxectoria, e que a institución que dirixe Xosé María López Ferro presentou o número 8 dos seus cadernos etnográficos, un número do máis especial no que se conmemoran as 4 décadas de vida e actividade deste espazo fundamental para entender e preservar a memoria, as tradicións e o patrimonio material e inmaterial noso das Pontes, non tamén da súa comarca. Novamente, o tamén cronista oficial das Pontes foi o responsable de elaborar este traballo, que conta co prólogo do museólogo Felipe Senén López Gómez, e que lamentablemente non puido estar nesta posta de longo por temas persoais. Iso sí, López Ferro contou, como xa é habitual, co respaldo de moitos veciños e veciñas que non se quixeron perder a convocatoria, e co director do Museo Etnográfico da Capela, Secundino García Mera, que tamén compartiu escenario co autor e que non podía faltar para arroupar a institución veciña nesta importante cita. Segundo apuntou López Ferro, este novo número dos cadernos etnográficos non é tan só un balanzo cronolóxico, é unha homenaxe ao traballo que permitiu que este museo perdurase no tempo e que pouco a pouco fose medrando ao longo destas 4 décadas. Na súa intervención, o director da entidade foi debullando os principais aspectos da historia dunhas instalacións que nacían ao abeiro do centro educativo que lle daba nome, coas contribucións de material por parte das familias do colexio e que pouco a pouco se foron completando con novas doazóns. E que esta nova publicación é un paseo polas orixes, a evolución das diferentes seccións e o impacto pedagóxico que tivo e segue a ter o museo nas xeracións pasadas e nas futuras.
que fai o número 8, como xa dixen, e que é un caderno de aniversario, 40, unha madurez. Nel imos poder ver primeiro un fermoso prólogo de Felipe Senén, despois como foi a orixe do museo, como se foi creando pouco a pouco, os traballos que se fixeron, as actividades que alrededor del fomos facendo cos nenos ao longo deses anos, os libros do museo e o máis importante, a participación do alumnado. Onte, meu fillo, Xosé María, escribeu un artigo no Facebook e estratei un pouquinho que, o sea, gustoume todo, pero isto chocoume, o sea, chegoume ao fondo. E di, a súa primeira etapa ligada ao CPI Montecaxado presenta ademais un interese extraordinario dende a museoloxía social e a didáctica do patrimonio. A integración do museo no propio centro educativo converteu-no nun recurso pedagóxico permanente, non nun equipamento alleo á vida escolar. O alumnado non só visitaba o museo, convivía con el, empregábao como fonte de información, participaba na recuperación de materiais e formaba parte activa de actividades vinculadas aos xogos populares, aos oficios tradicionais, a fotografía histórica, a recollida de cultura oral. Esta dimensión educativa constitúe unha das achegadas máis singulares da experiencia porque demostra que a patrimonialización pode ser tamén un proceso formativo, vivencial e comunitario. Isto é un pouco o que pasou na capela tamén. Secundino di que somos irmáns. Eu sempre digo que somos o fillo da capela, porque el estaba antes e nós copiamos a idea. Ben, continúo. Medrar nun colexio, medrar nun museo, é unha lembranza, é unha experiencia para sempre, para toda a súa vida. E así, ás veces, atopo cos que foron alumnos do Colexio Montecasado e así mo den. É dicir, esa experiencia que tuveron, que a levan moi dentro e a recordarán sempre. Pola súa parte, Secundino García salientou a relevancia de manter estes espazos vivos ante unha sociedade que avanza a moita velocidade e que moitas veces non se para analizar o pasado, a vida dos nosos ancestros e incluso os seus recordos. Nós, digamos que o proxecto, este proxecto escolar sempre estuvo integrado na vida didáctica do centro, non? Un pouco en consonancia con un dos principios básicos daquelo que se falaba de tiempos del ideario e del proxecto educativo e esas cousas, non? Nós sempre procuramos, digamos, facer un ensino contextualizado. Digamos, unha escola que estea aberta á realidade, ao medio na que vivían os nenos, que o coñeceran, que observaran, coñeceran dentro das posibilidades, quero dicir, en todos os aspectos, xeográfico, histórico, etc. Quero dicir que tuvera como unha asignatura que era coñecer a capela, vale? Que a finalidade, de que ao final os nenos se consideran como participantes afectivos e activos deste contorno. A colección medrou, como pasou aquí, para que teñas idea, cando foi o traslado había 1400 pezas diferentes distribuídas como estaba aquí no Montecaxado, por seccións, etc. E no ano 2001, pois, por varias razóns, e además teños aquí apuntadas por problemas de conservación, por la montaxe que había ali que era bastante asimétrica, que é dicir, iso de andar apartándose no colexio de cousas, cambiándoas continuamente, de que todo estaba moi apelotonado, digamos, por cuestións de seguridade tamén, que os mestres íbamos a empezar a xubilarnos, que se acababa a EXB, todos os nenos maiores eran, un pouco protagonistas máis que os outros, non? E, pois pensouse xa que era unha aportación da veciñanza de buscar un sitio e reubicar esa colección, que é o que despois lugar ao museo, creouse unha asociación. Seguindo na súa liña divulgativa de fomento do patrimonio etnográfico, o novo volume repartiuse gratuitamente entre os que na tarde do venres se achegaron á praza da igrexa para participar nesta presentación. Un xesto co que o museo non só comparte a súa historia, senón que tamén devolve aos veciños e veciñas ese respaldo recibido ao longo dos seus 40 anos de vida. De feito, a publicación respaldada novamente pola Deputación da Coruña pódese solicitar gratuitamente estes días nas dependencias do propio Museo Etnográfico ata fin de existencias.
A que coñeciamos, tilabamos da restauración da Rotopala, vai moito máis aló. Falamos do Parque de Toxo Verde, que dará moitísimas máis posibilidades turísticas e de ocio para a nosa vila. O entorno que marca o Lago das Pontes está pouco a pouco a mudar a súa imaxe, non só a nivel medioambiental, senón tamén estético. Así as cousas, ademais dos traballos de demolición das torres de refrigeración da central e que a finais de mes van trastocar o tradicional skyline pontés, as labores de recuperación da Rotopala, Buco Wolf e a posta en valor do Parque da Memoria Toxo Verde van dar lugar a que este entorno conte cun novo aspecto e onde o noso pasado industrial e a natureza van convivir en perfecta armonía. Así as cousas, as nosas cámaras puderon achegarse ao entorno da Rotopala, onde no pasado mes de setembro a empresa Berlaña está a cometer os traballos de recuperación deste xigante de 110 metros de longo e 40 de alto, que durante décadas foi testemunha motor da actividade mineira na zona. O proxecto, que conta cun prazo de execución de 12 meses, inclúe non só poder devolverlle o seu esplendor a esta peza, senón tamén recuperar un espazo de 155.000 metros cadrados para dar vida a un parque público de gran valor patrimonial, paisaxístico e divulgativo, que permitirá conectar o pasado mineiro das Pontes co seu novo entorno natural. Todo isto demanda unha inversión de algo máis de 1,5 millón de euros procedentes dos fondos de transición xusta. Os traballos non son sinxelos, é que o paso do tempo e a exposición á intemperie deixaron a súa pegada nesta Rotopala única no país, polo que tras dunhas intensas labores de limpeza tocou aplicar un tratamento contra o ferruxe, reforzar a estrutura e aplicar unha nova capa de pintura protectora. Deste xeito, nos meses, esta bella máquina abrirá un novo capítulo na súa historia como reclamo turístico para veciños e visitantes. A marxe da recuperación industrial desta peza e da súa contorna, o proxecto vai incluir o acondicionamento de outras reliquias mineiras como un rodete, un carro portacables e un carro portacabezas de transferencia con dúas grandes eirugas. A Semade limpará o entorno, habilitaránse diferentes sendas peonís, áreas de descanso e tamén se van a instalar paneis informativos que recollerán toda a historia e singularidades deste espazo, ademais de miradores en diferentes puntos da contorna do lago. E que o obxectivo é admirar a magnitude desta maquinaria que durante tantos anos foi imprescindible para sacar o lignito da mina, pero integrándoa na natureza, dando lugar a un activo cultural e paisaxístico no que van da man o pasado mineiro da comarca co futuro verde que xa está en marcha. Onte mesmo tíamos a marcha solidaria, tamén houve carreiras de Axanela. Cada quen escolleu a súa modalidade. O importante era estar solidariamente nesta cita. O Compromiso Social e Deporte volvían onte ir da man coa celebración dunha nova edición das Pontes Contigo. A carreira Endainas Solidarias, que dende hai xa 4 anos, organiza a Asociación de Discapacitados Activos Axanela e que logrou congregar a 200 persoas de diferentes idades que non se quixeron perder a oportunidade de sumarse a unha boa causa. De feito, a cita, que non foi de carácter competitivo, aunou tanto aqueles que quixeron camiñar cos máis novos que afrontaron un percorrido de entre os 300 metros da categoría Biberón e os case 6 kilómetros que afrontaron os anotados na carreira absoluta e que desfrutaron da mañá de onte facendo deporte e ao tempo botaban unha man. E que os fondos recadados coas inscripcións terán como destino as actividades que ao longo do ano a Xanela vai desenvolvendo para os seus usuarios e usuarias. Un percorrido totalmente inclusivo, sen barreiras, apto para os grandes atletas e tamén para as persoas con algún tipo de diversidade física, e que foi o gran protagonista da mañá, coa canle cuarta como escenario, un espazo idóneo que permitiu aos asistentes desfrutar dunha xornada ao aire libre na mentras colaboraban activamente na recadación de fondos. De feito, en de primeiras horas da mañá o gotexo de camiñantes de todas as idades foi constante. Equipados con roupa cómoda e con moita ilusión, os participantes foron completando o percorrido e dando conta da faciana máis solidaria da comunidade pontesa. Unha actividade a que se sumaban as concelleiras Luna Tenreiro, Elena López, Tania Pardo e Odil Roberto Rivera. Estás en mi ladito y no sé qué pasará, eso ya se verá, se lo dejo al destino. Me recorre por dentro un sentimiento que me dice disfruta del momento, porque quizás mañana no estarás. Todo lo que quiero que la gente me diga, que lo nuestro no va a funcionar en la vida. Dime si tú también lo sientes, porque yo sé que te quiero, aunque todo cambie, porque mañana puede que estés en otra parte. yo sé que te quiero y no escucho a nadie. Hoy tengo la suerte de poder besarte. Yo solo sé que te quiero, te quiero.
Co éxito desta cuarta edición, As Pontes Contigo non só cumpriu o obxectivo, senón que se reafirma como un exemplo de participación cidadana e un piar fundamental para visibilizar o labor diario da entidade. Falamos dunha das figuras sobranceiras do noso deporte, rapaza e xogadora de baloncesto moi nova aínda, e antes de estar en idade senior xa debutou na Liga Absoluta, xa está estrando co primeiro equipo do base de Ferrol, tivo que superar unha moi dura lesión, sin embargo, o traballo ten premio e vai ir coa selección española de 3x3 en categoría M17. A pontesa Carmela Permuy vaise perder as festas do Carme, pero por unha causa que seguramente pague moita pena. A deportista formada no Clube Baloncesto As Pontes e actualmente no Baxi de Ferrol vende a ser convocada para a selección española de 3x3 en menores de 17 anos. Carmela terá que estar do 16 ao 19 de xullo preparando o equipo que representará a España nesta disciplina, que se xoga a unha soa canastra e con 3 xogadores en pista. Carmela, aínda nas categorías de base, debutou xa co primeiro equipo, aínda sendo cadete, e actualmente traballa xa en dinámica do Baxi Ferrolán, que milita na Liga Andesa e que é a máxima categoría do baloncesto feminino español. Foi todo por hoxe, foi todo por este lunes, así comezábamos a semana, seguiremos cada día contando xa actualidades. Sen dúbida, esta semana faremos moito de festas, logo tocará disfrutalas. E o noso desexo que así o fagades e que mañá volvades sintonizarnos na televisión local onde estaremos como cada noite con nosos informativos diarios. Grazas, de que mañá, boa noite e bo descanso.